A Audiencia Nacional abre unha investigación sobre os pagos en metálico do PSOE a Ábalos e Coldo. Faino despois de que o Supremo lle enviase o informe da UCO. Tamén se investigarán as supostas bolsas cheas de cartos que entraron na sede socialista. Morre un home acoitelado xunto á vella estación de autobuses de Vigo. A policía detivo unha muller por este crime. Todo comezou cunha pelexa que agora se está investigando. Hoxe coñecemos que a partir da vindeira semana serán 40 os concellos galegos onde os veciños estarán obrigados a confinar as súas galiñas para previr os contaxios de gripe aviaria. Se xa había 11 municipios galegos que aplicaban esta medida, agora súmanse outros 29. Miguel Leiro, Premio Nacional de Deseño 2025. O compostelán foi distinguido polo Ministerio na categoría de xoves profesionais. Leiro é unha figura referencial no deseño galego a través da creación de produto, as exposicións e tamén como formador. Boas noites. A Audiencia Nacional vai investigar os pagos en metálico do Partido Socialista. O xuíz Ismael Moreno abre unha peza separada dos sobres con cartos en efectivo que recibiron tanto quen fora secretario de Organización Socialista, José Luis Ábalos, como o seu asesor, Coldo García. Faino despois de recibir o informe da UCO que considera que os pagos a Ábalos e Coldo non teñen apoio documental na contabilidade do partido. O xuíz do Supremo derivou a causa á Audiencia Nacional ante a sospeita dunha falta de control dos fondos. Tamén se van investigar as supostas bolsas cargadas de billetes que levou unha socia de Aldama á sede socialista de Ferraz. Mentres, no Congreso, Junts escenificou a ruptura co PSOE que anunciou o seu líder hai unha semana. Os independentistas din que pasan das palabras aos feitos, aínda que seguen esquivando a posibilidade dunha moción de censura. Aínda que non hai pleno esta semana, os 7 deputados de Junts no Congreso convocaron a prensa. La legislatura de Pedro Sánchez queda bloquejada. Para anunciar que a legislatura de Pedro Sánchez queda bloqueada. Van vetar con emendas á totalidade todas as leis do Goberno, as que se están tramitando e as que aínda non chegaron dende o Consello de Ministros, máis de 50 en total. Entre elas, a chamada Lei Bolaños, que reforma a Xustiza, ou a Lei Begoña, que afecta a acusación popular. Tamén a máis importante de todas. No hi haurà pressupostos. Non haberá presupostos xerais do Estado, din. Junts materializa así a súa ruptura co Goberno. Per Sumar i PSOE és un bany de realitat. Un baño de realidade pros partidos da coalición, di Nogueras, pero na Moncloa non semellan preocupados. Por nuestra parte, normalidad. Yo creo que el mensaje de mano tendida. Insisten en que están cumprindo cos seus compromisos e que seguirán negociando. Vamos a seguir trabajando lei a lei. Con sorna, o líder do PP pregunta como era iso do goberno máis estable de Europa, frase moi repetida polo presidente. Creen que o último paso de Junts demostra que a legislatura está rematada. Es una legislatura agotada, está acabada y, por tanto, solo unas elecciones lo resolverán. Así que lle piden a Pedro Sánchez que convoque eleccións xerais canto antes. O Ministerio de Traballo volve poñer o foco nas empresas tecnolóxicas. A vicepresidenta segunda, Yolanda Díaz, anuncia unha campaña de inspección para vixiar as condicións laborais neste sector. E apunta nomes como Amazon, Uber ou Cabify. Di que son empresas modernas con condicións de traballo do século XIX. El modelo Amazon, que permite que trabajen sus trabajadores y trabajadoras 120 horas a la semana, no lo vamos a consentir. Pulseras de vigilancia para ver el tiempo que ocupan los empleados y empleadas cuando van al baño, no lo vamos a consentir. Esto se acabó en España, que esta inspección ya está lanzada, que vamos a actuar con contundencia. Aquí en Galicia, fumata branca en canto ao grao de Medicina. Hai preacordo para descentralizar o segundo ciclo da carreira. O obxectivo é que no curso 28-29 xa funcionen o 100% as unidades docentes das universidades de Vigo e da Coruña, que adían a súa proposta de crear unha titulación propia. É a imaxe do consenso. Xunta e universidades anuncian un preacordo sobre o futuro do grao de Medicina. Que no ano 28-29 toda a docencia teórica, práctica, clínica, toda a docencia estea descentralizada. Seguirá sendo unha titulación da USC, pero crearánse novas unidades docentes na Coruña e Vigo para o segundo ciclo da carreira. Na liña do que viñamos defendendo, que é pois buscar a implicación de todo o sistema sanitario de Galicia, de todos os hospitais, tamén das outras universidades. O acordo pon en pausa a idea de crear novos graos de medicina en Galicia. O interés xeral pois prevaleceu e a visión de país, sobre todo a visión de país prevaleceu e todos estamos convencidos de que sempre é moito mellor sumar
pois que dividir. Pero os reitores da Coruña e Vigo advirten retomarán a idea se non se cumpren os compromisos. Isto non significa que non sigamos traballando nelo. Adíase e o documento terá que recoller efectivamente as condicións nas que esa proposta podería, digamos, resucitar. Unha comisión avaliará anualmente a boa marcha do acordo. A semana que ven comezarán a traballar na redacción e tramitación definitiva do pacto. A cinza dos incendios do verán ameaza con colapsar as redes de auga potable de varios concellos de Valdeorras. Alcaldes da comarca dan a voz de alarma e piden colaboración. A Xunta comprometeuse a que as novas liñas de axuda prioricen solucións aos problemas estruturais dos concellos. O río Leira baixa negro en Vilamartín de Valdeorras, vai cargado da cinza dos incendios do verán e está a piques de desbordar. Esa cinza convertida en lodo está a bloquear as canalizacións da auga. O alcalde dá por feito que a rede municipal colapsará nas vindeiras horas. Non podemos utilizar a auga porque ao quedar colapsada o que é a captación non nos chega a auga ao depósito. E de momento non atopan solucións. Tratamos de metela pola depuradora, pero a depuradora non dá gestionado esa cantidad de turbidez. No veciño concello da Rúa os cortes son habituais. Cando caen as gotas, pois se colapsan as captacións. O concello reparte garrafas entre os veciños, pero non é dabondo. Isto vai a xenerar unha constancia de gasto que o concello, por exemplo, o concello da Rúa non pode asumir. Os alcaldes da comarca piden axuda para sufragar gastos, pero tamén máis coordinación entre as distintas administracións. Demandas que lle trasladaron en persoa a 3 conselleiros da Xunta. Nos comprometimos a priorizar para o ano que ven nas nosas líneas de axuda actuacións necesarias para que se solucionen problemas que en ocasións eran problemas estruturais dos concellos. A Xunta tentará convocar unha próxima xuntanza onde, ademais dos alcaldes, estea representada a Confederación Hidrográfica do Miño-Sil para coordinar actuacións futuras. Familias e profesorado fan un balance positivo do veto aos teléfonos móviles en colexios e institutos durante o tempo de lecer. A maioría coincide en que desde que se puxo en marcha esta medida, o curso pasado, mellorou a convivencia nos centros. Alfonso Rueda comprobou hoxe nun instituto de Ferrol en que empregan os rapaces o tempo que antes pasaban diante das pantallas. Antes este era o panorama habitual nos recreos. Os rapaces aproveitaban o descanso para consultar o teléfono. Agora hai máis estoutra que vemos no Instituto de Canido, en Ferrol. Comparten charlas e actividades en grupo cos profesores e practican deportes en equipo. O presidente Alfonso Rueda destaca o efecto positivo da prohibición do uso do móvil nas entradas dos centros, recreos ou comedores, medida que Galicia foi a primeira en tomar en España no 2024. Unha medida que a día de hoxe está de acordo pois casi todo o mundo. As últimas enquisas nos din que 85% dos pais e nais e máis do 80% do profesorado están de acordo nesa medida que tomou a Xunta de Galicia de non utilización do móvil durante a xornada escolar. Hai tempo durante o día, por suposto que son moi útiles, pero por suposto que a convivencia e a relación entre todos nós é o primeiro. En Galicia, dende o 2015, non se pode usar o móvil no interior das aulas agás por razóns médicas ou pedagóxicas. Se crían ou teñen galiñas, atentos. A partir do luns aumentan os concellos onde os veciños estarán obrigados a confinalas. Desde o 20 de xaneiro había 11 municipios galegos que xa aplicaban esta medida, pero o avance da gripe aviaria provoca estender as precaucións a outros 29. A maioría na costa atlántica das provincias da Coruña e de Pontevedra, tamén no litoral norte. Hai 4 concellos que se incorporan a esta restrición e, por último, 5 máis no interior de Ourense. Neses 40 concellos, Patricia, que é o que exactamente se proíbe para os veciños? Pois a medida máis destacada é que nesas zonas consideradas de especial risco ou vixilancia queda prohibida a cría de aves de curral ao aire libre. As autoridades poderán, eso sí, permitir a colocación de teas paxareiras ou outro tipo de dispositivos que, como aquí, por exemplo, impidan a entrada das aves silvestres que poidan contaxiar a enfermidade. Hai máis medidas. Queda prohibida a cría de gansos e de patos mesturados con outras aves de curral e,
ademais tampouco se poderá dar auga ou alimento aos animais en depósitos os que poidan ter acceso a esas aves silvestres que poidan traer a enfermidade. Unha cousa máis, nestes lugares non poderá haber presenza de aves de curral en feiras, en mostras ou noutro tipo de eventos de concentración de animais. O Ministerio de Agricultura que di que toma estas medidas ante o aumento de casos en o momento máis perigoso de extensión da enfermidade. Mi mensaje y el mensaje de la orden ministerial de ayer es un mensaje de tranquilidad. Si adoptamos las medidas que tenemos que adoptar, evidentemente podemos frenar la expansión de este mal que supone sin duda la gripe aviar. O Partido Popular defínese como o único partido que sempre estivo e estará a favor da xente do mar. Nun acto con representantes do sector pesqueiro na Confraría de Pescadores de Porto do Son, a secretaria xeral dos Populares Galegos, Paula Prado, puxo en valor o traballo do seu partido no eido da pesca, fronte á incoherencia, dixo, do PSOE e o oportunismo do BNG. No acto tamén participaron a conselleira do Mar, Marta Villaverde, e o eurodeputado Francisco Millán Mon. Para nós a pesca é unha prioridade frente a un partido socialista e a súa incoherencia ou frente ao oportunismo do Bloque Nacionalista Galego, pois no Partido Popular sempre pusemos a pesca por diante de calquer tipo de interés. Polémica medida laboral no Concello de Santiago. Aprobaron suspender os permisos de libranza da Policía Municipal, incluídas as vacacións pendentes. Hai poucos policías e a alcaldesa entende que está xustificado suspenderlles dereitos para garantir a seguridade pública. Di non temer posibles denuncias. Os radiólogos de Vigo acordan poñer fin á folga que comezaron hai un mes. Pactaron cos responsables da área sanitaria reforzar de forma progresiva o servizo cun terceiro radiólogo de garda. Desde Sanidade lembran o esforzo á hora de organizar as quendas ante a falta deste tipo de especialistas que hai na actualidade. Máis asuntos. A que fora xefa de ETA, Ainhoa Mújica, recoñece que ordenou asasinar o concelleiro de Unión del Pueblo Navarro, José Javier Mújica, en 2021. A Fiscalía pide para ela un total de 42 anos de cárcere, tamén pola súa participación noutros actos terroristas. O xuízo quedou visto para sentenza na Audiencia Nacional. Me ratifico. Sí, al tribunal le gustaría que sí. A policía detivo unha muller esta tarde en Vigo por presuntamente matar un home a coiteladas. Os feitos ocorreron na zona exterior da antiga estación de autobuses, onde pasan a noite a diario numerosas persoas sen fogar. Un particular deu aviso á policía dunha pelexa. Os axentes atoparon un home de 56 anos ferido, pero que finalmente faleceu. A presunta autora do crime ten 36 anos. A parella xa fora identificada en ocasións anteriores pola policía local, pero descoñécese se mantiñan unha relación sentimental. O dono dunha tenda de produtos relacionados co cannabis en Caldas de Reis está sendo investigado por tráfico de drogas. Non é un negocio oculto. De feito, a Garda Civil localizou a marihuana e o haxís en envases precintados, expostos en vitrinas. Levaron máis dun cento de botes con algo máis dun quilo de marihuana e preto de 400 gramos de haxís. O dono asegura que son legais. A clave está en se eses produtos só conteñen a substancia que se considera terapéutica ou se teñen tamén o compoñente psicotrópico do cannabis, que é ilegal. Detidas 76 persoas e intervidos case 700 kilos de cocaína nunha operación conxunta entre a Garda Civil e a Policía Nacional nas Baleares. É a mesma operación en que caera tamén o exxefe da Policía nas Illas. A organización criminal desartellada estaba controlada por unha banda moteira que introducía a droga en España mediante lanchas e barcos que chegaban á illa de Eivisa. Unha familia de Ribadumia levou un enorme disgusto cando foron visitar os seus avós falecidos ao cemiterio. En lugar dos seus familiares, na tumba enterraran outra persoa. Polo de agora, ninguén lles aclara o que pasou. Son os familiares de Manuela Padín e Ramón Martínez. Os seus restos repousaban desde hai anos neste cemiterio de Ribadumia nun nicho familiar. O pasado venres, coincidindo con defuntos, cando foron poñerlles flores, atoparon o que nunca poderían imaginar. Outra lápida e outro morto ocupaban o seu lugar. Non saben nin sequera se os restos dos seus aínda están aí. A nova lápida ten data de marzo. Que o viernes por la tarde a deixarlle unhas flores a meus abuelos e me encontro con isto, de que meus abuelos, o nicho de meus abuelos, está ocupado por un chico. E fomos á Guardia Civil a poñer unha denuncia. E que vos din na Guardia Civil? Na Guardia Civil dixéronos
que era un delito, que hai que pedir permiso. Que pensas que quen está ao cargo, pois é o cura. E o cura me dixo que el que non tiña nada, que lle habían dado todo por feito, de que el chegou para oficiar o entierro e que había que enterralo aí. A piques de cumprirse unha semana e sen poder creer o que está pasando, piden que se resolva o caso axiña. Que isto é unha profanación de tumba. Entonces queremos onde están os nosos abuelos, onde están as lápidas e quen dou consentimento para todo isto. Non temos nada que ver con esta familia, ni siquiera os conocemos. Eles bastante desgracia teñen que lle morreu un fillo, xoven. Que se aclare isto porque queremos tamén estar tranquilos. A espera de que a investigación dea un pouco de luz ao sucedido, este equipo da Galega consultou co Concello de Ribadumia, quen alegou que, ao tratarse dun cemiterio parroquial e non municipal, non teñen nin competencias nin responsabilidades. A Costa Vasca e Navarra están hoxe en alerta laranxa. As fortes chuvias que a pasada madrugada entraron polo leste chegaron esta tarde ao litoral cantábrico. En Bilbao, a coincidencia cas mareas vivas provocou enchentes como esta que ven. Peor o tiveron pola mañá en Cataluña. O temporal obrigou a cancelar medio cento de voos e provocou cortes en 2 estradas comarcais e en 4 liñas de rodalías. Os bombeiros rescataron unha vintena de persoas, aínda que ningunha delas resultou ferida. E logo de deixar 114 mortos e 127 desaparecidos en Filipinas, o tifón Kalmaegi tocou terra en Vietnam esta tarde con enorme violencia. Vexan a loita deste home contra o vento. Quere aguantar a moto, pero finalmente decide abandonala. Estánse a rexistrar refachos de 150 km por hora. Hai 2 millóns de persoas afectadas polos desperfectos causados e 300.000 evacuadas. As chuvias extremas provocaron inundacións, especialmente no litoral do país. Francia suspende o funcionamento da páxina web de Shein e ordena a revisión de todos os paquetes enviados pola compañía chinesa de venda online. A decisión chega a raíz da comercialización de bonecas sexuais con rasgos infantís. A polémica coincide ca apertura da primeira tenda física de Shein en París, unha inauguración marcada tamén polas protestas. Son algúns dos 200.000 paquetes de Shein que chegaron só este xoves ao aeroporto Charles de Gaulle de París. O goberno ordenou a inspección de todos eles para comprobar que o seu contido se adecúa á normativa francesa. Nunha primeira revisión xa atoparon cosméticos non autorizados, xoguetes perigosos para os nenos, produtos falsificados e electrodomésticos defectuosos. Onte as autoridades suspenderon o funcionamento da plataforma chinesa de venda online. Todo a raíz do escándalo desatado a principios desta semana tras descubrirse a comercialización de bonecas sexuais con rasgos infantís. Este xoves a policía detivo preto de Marsella o destinatario dun destes artículos que as autoridades cualifican de pornografía infantil. Ademais de Shein, tamén se investiga outras plataformas como as tamén chinesas AliExpress e Temu ou a estadounidense Wish. O Executivo galo instou a Comisión Europea a adoptar tamén medidas cautelares en toda a Unión. O seu voceiro respondeu que xa hai unha investigación aberta, pero que non teñen intención de bloquear plataforma ningunha. A polémica enturbou a apertura en París da primeira tenda física de Shein no país. A inauguración estivo marcada polas protestas de varios activistas que acusan a compañía de competencia desleal e de non respectar o medio ambiente nin os dereitos laborais nas súas factorías asiáticas. Nova páxina na longa historia xudicial entre as aerolíneas e os consumidores a conta das equipaxes de man. Unha sentenza condena a Vueling en primeira instancia a devolver os cartos a usuarios os que lles cobraron por levar a maleta no avión, Demetrio. Sí, un xulgado de Sevilla acaba de condenar a compañía aérea Vueling a devolverlle os cartos a 2 viaxeiros que lles cobrou no billete por a equipaxe de man. Distinguen na sentencia entre equipaxe infacturada, que sí poden cobrar as compañías, e a equipaxe de man pola que non deben cobrar. E agora, o que fai nesta sentencia este xulgado de Sevilla é que obriga a compañía a desmenuzar ese billete, o que lle cobrou nese billete, e que calcule cal é a parte proporcional que lle cobrou por esa equipaxe de man e devolverlla aos demandantes. En caso de non facelo, terá que devolverlle a cada un deles 112 euros. Son 2 persoas que presentaron a denuncia a través de Facua. Grazas, Demetrio. A filtración de Reliquia, o segundo tema do novo disco de Rosalía, deixou unha chiscadela a Coruña. Na canción lembra un concerto na cidade herculina onde cortara a melena. Pero non é esta a primeira, ni moito menos a única referencia que grandes artistas lle dedicaron á nosa terra.
O amor dos grandes artistas por Galicia ven de lonxe. Cando aínda nin existían as redes sociais, xa Madonna fixera viral a camiseta do Celta. Foi nun concerto en Vigo, hai xa 35 anos, onde a raíña do pop defendeu o orgullo dunha cidade. Creo que estou namorado dos teus dos ollos azuis. A conexión co fútbol e con Galicia tamén foi a fórmula do éxito de Zetangana. Con Oliveira dos 100 anos, o himno do centenario do Celta traspasou fronteiras e gañou o dereito a loitar por un Grammy Latino. Outro dos idilios máis coñecidos ten a Coruña como protagonista, esa cidade que lle gusta a Mano Chao. A súa música visitou frecuentemente Galicia, esa terra onde atopaba o seu refuxio e tamén as súas raíces. Da Coruña namorou Amaral, das súas praias, en especial de Riazor, a que lle cantou, convertida en icona do pop rock nacional. Las playas de Riazor, un canto a Galicia, Pero na memoria de todos pervive a Chiscadela entre as Chiscadelas, un referente mundial que lle cantou a Galicia, Julio Iglesias, a Galicia, o seu pai e a súa terra. Hai tamén outros artistas que desvelaron o seu amor polo noso, como os desexos de Sebastián Yatra de ser galego, o anelo do pianista James Rhodes de vivir en Galicia ou o soño do luso Salvador Sobral de ser o alcalde dunha vila galega. A Editorial Galaxia, a Bienal de Pontevedra e a Adega Martín Kodak son tres dos galardoados este ano cos premios da cultura galega. A listaxe completana o mestre artesán Antón Corral, a Mostra de Teatro Cómico de Cangas, a produtora Baño Films, o programa de radio Sempre en Galicia e a campaña en favor do galego Aquí tamén se fala. A Xunta distíngueos a todos eles como referentes da creación e a difusión cultural. O galego Miguel Leiro recibiu das mans da raíña Leticia o Premio Nacional de Deseño na categoría de xoves profesionais. O xurado recoñeceu a súa habilidade para xerar redes e conectar novos talentos co público. Posa Miguel Leiro a carón da raíña co seu premio na man, un dos premios nacionais de innovación e deseño. Es insólito que en este patio de los Austrias del Palacio del Pardo se concentre tanto talento. A maioría destas distincións son honoríficas, pero o deseñador galego leva 30.000 euros na súa modalidade. Premio Nacional de Diseño 2025, modalidad Jóvenes Profesionales del Diseño para Miguel Leiro Fernández. Miguel Leiro Fernández Cuesta, fillo do escultor Francisco Leiro, licenciouse en Deseño Industrial en Nova York. É tamén comisario e educador. Yo considero que uno debe de siempre intentar estar educándose todos los días mientras pueda, ¿no? Leyendo, investigando, preguntando. O xurado destacou do deseñador galego a súa habilidade para tecer redes e para conectar novos talentos co público. Siento que también los avances tecnológicos nos hacen muy eficientes y muy eficaces en el mundo laboral, pero creo que también nos hace también muy adictos a esas plataformas, por decir, ¿no? Podemos hablar del teléfono móvil, redes sociales, etcétera. Debemos hacer un esfuerzo también de replantearnos estos momentos en donde estamos desconectados, ¿no? Y de ahí encontrar esta belleza. La inteligencia humana es irreemplazable. Miguel Leiro, Premio Nacional de Deseño na categoría de xoves profesionais. Falamos de outro tipo de mobles, os de segunda man. Un dos atractivos de mercalos usados está no aforro que supón, pero non é a única razón para darlles unha segunda vida. Tendas, feiras e mercados son espazos en que mergullarse se queremos decorar a casa reutilizando mobles usados. Xendía os mobles son todos iguales, e ves aquí, non sei, atopas cosas moi diferentes. Sempre se pode encontrar algo que, por exemplo, que a outra persona non lle guste. Cada vez hai máis demanda do moble de segunda man. A xente perdeu o medo xa a compralo. Para darlle un toque de personalidade ao noso salón, comedor, cociña ou incluso pasillo. Estas alacenas xurdiron como fresqueiras. A arquitecta galega Ana Blanco, a través de Instagram, aplica claves para facerse con pezas únicas a prezos asequibles. Se un moble así grande, pois obviamente ten que ser máis, se é un sofá, ten que ser máis, pero, digamos, en mesas, cadeiras e demais, pois sobre os 50-100 euros podes encontrar cousas moi interesantes. Ela mesma decorou a súa casa recorrendo a webs de compra-venda.
Esta topei na Pontevedra, efectivamente, sí, dunha señora que estaba con esta estantería na habitación do seu fillo e o seu fillo quería mudar un pouco de estilo. Valórase que estea en bo estado e que o material sexa de calidade. Encontramos nunha casa dos alrededores e, bueno, a peza xa se ve que é unha peza de madeira, feita a man seguramente. Por diferenciarse, por aforro e tamén por conciencia medioambiental. Y de hecho es que hay cosas que podemos venir aquí a vender o a comprar, entonces es una forma de ahorrar y esto no se tira, es que es una pena. Xa sexa para amoblar ou para renovar os mobles. Noite especial, a de hoxe aquí na Galega. A iso das 10 menos cuarto, derradeiro Land Rover tal e como o coñecemos dende hai máis dunha década. Acabouse o de pintar a mona cada semana. A partir do luns, Roberto Vilar e o seu equipo chegan ás nosas pantallas a diario, de luns a xoves, entre as 10 e as 11 da noite co novo Land Rover máis show. Así que o programa desta noite promete estar cheo de emocións, de recordos. E tamén dunha exclusiva, a estrea do spot de Gadis, que un ano máis chega puntual como o turrón ou albor das festas do Nadal. O Vivamos como Galegos deste ano ven cunha importante novidade, emitirase en 2 pases. O primeiro, lembren, esta noite na despedida do Land Rover semanal e o segundo, o vindeiro xoves. Que teñen en común a bolboreta monarca e o cangrexo vermello? Pois que estes días protagonizan migracións espectaculares. Millóns de bolboretas viaxan 5.000 kilómetros desde o Canadá e o norte dos Estados Unidos ata México. Buscan alimento e evitar as baixas temperaturas do inverno. Estas bolboretas viven 8 meses. Logo de pasar o inverno no sur, volven ao norte para reproducirse. Unha migración que non é importante só para elas, tamén para a polinización das plantas ao seu paso. O cangrexo vermello tamén migra, aínda que é unha viaxe algo máis modesta. Contámolo como eles, camiñando cara atrás. Na illa de Navidad, no Índico, viven 200 millóns de cangrexos e cando chega esta época, saen da selva cara ás praias para desovar. E pasan por onde poden, por sorte, os veciños están moi concienciados, tanto que mesmo puxeron pasarelas elevadas para atravesar a estrada. Un veciño chegou a tunear o coche para non pisar os cangrexos cas rodas. Todo un exemplo de respecto. Aquí o ven. Que teñan unha feliz noite. Ata mañá.